libros que latexan é un obradoiro de expresión e de creación a través da lectura e das artes escénicas, sobre todo teatro e narración oral. E pois o que imos facer é un pouco descubrir, además estamos aquí na biblioteca, pois descubrir un pouco a máxia dos libros, a vida dos libros. Pois imos facer actividades de expresión corporal, imos facer actividades para máis cara ás artes performativas, imos facer un poquinho de narración oral, como dicía antes, de escritura, un poquinho de todo. Podedes inscribirvos se queredes participar pois na biblioteca, no mostrador da Biblioteca Municipal. Non hai que ter coñecementos previos, son moitas ganas de participar, de pasalo ben e de conectar, porque ao final os libros é un pouco que fan, non? Conectar as persoas. Pois xa sabedes, os maiores de 16 anos, todos os xoves, de marzo a maio, que non contan os festivos, aquí na Biblioteca Municipal, obradoiros creativos, que a mellor das profesoras que podemos ter, Ana. Non faltedes e a crear como nunca. Viva a lectura e biblioteca, que é a das que máis premios ten de toda Galicia. Libros que latexan.